políticas forestais de todos estes anos nos teñen levado hasta aquí, a unha vaga de lumes que superou o 10% da superficie da provincia de Ourense queimada. Por lo tanto, ou se fai unha política distinta ou estamos condenados a repetirnos. Tamén hai que cambiar as políticas agrogandeiras, hai que cambiar as políticas de xestión dos núcleos para que estén vivos, para que non queden abandonados, porque é a forma máis doada que ardan. Aquí houve un problema de que non se xestionou a biomasa no inverno, é dicir, había moitísima biomasa para arder, e iso foi o detonante final máis alá da temperatura e a seca, que tamén, claro, son diversos factores que ao final confluen no mesmo problema. E, por outro lado, houve un problema, claro, de xestión do servicio de extinción de incendios en concreto e do resto dos servicios que foron entrando ao final na emerxencia. A responsabilidade de prevención e extinción de incendios é da Xunta de Galicia, das comunidades autónomas.